Benvidos e benvidas a este episodio das Ondas do Cruceiro. Hoxe, Roque, Lois, Mateo e Antón imos contarvos curiosidades sobre Japón. Somos a tua emisora, escóitanos. Ali creouse o manga e o anime. O manga máis famoso de Japón é One Piece. O anime máis famoso é Dragon Ball. A serpe máis famosa é Hime Habu. O animal máis sagrado de Japón é o cervo Shika, coñecido como mensaxeiro dos deuses. En Nara están protegidos como tesouro nacional. En relación á comida, o sushi é a comida máis popular. En Japón existen edificios extremadamente finos e altos, chamados edificios en lápid. Constrúense para aproveitar o espazo, pois ali hai gran escasez de solo. Este é moi caro. É moi normal velos en cidades moi poboadas, como Tokio. En Japón non usan camas, no seu lugar durmen en futones colocados sobre tatamis. O sumo é o deporte nacional de Japón, sen embargo, non é o máis popular. Ali prefiren o béisbol, curioso, non? O parque máis famoso de Japón é o Parque Nacional Fujihon-Izu, que é o máis visitado polas súas grandes vistas ao Monte Fuji, ademais de lagos e augas termais. Japón tiene el área metropolitana máis poboada do mundo, Tokio. Os dragóns xaponeses son distintos aos orientais, non son criaturas malignas, en realidade son os deuses das nubes e a choiva. O xoguete máis famoso é o kendama, un xogo de habilidade feito de madeira co que debes atrapar unha bola con unha copa. O mochi é o doce máis popular e rico de Japón. Boliñas de arroz suaves e pegañentas, recheas de anco doce ou froitas. A festa máis famosa de Japón é Yun Matsuri, que celebrase en Kyoto durante o mes de xullo e onde podense ver impresionantes carrozas. O guerreiro samurai máis famoso de Japón foi Miyamoto Musashi, un mestre coa espada que gañou máis de 60 duelos a morte. La serie Stranger Things é moi popular en Japón, ata o punto de que existen rumores sobre un formato anime de serie chamado Stranger Things Tokyo. A diferencia de España e outros países, en Japón son extremadamente puntuais. Por ali teñen moito respeto polo tempo das persoas. Sorber os fideos non se considera de mala educación, senón que é unha forma de mostrar o moito que están a gustar. Hai máquinas expendedoras por todas partes, onde podes atopar as cousas máis raras, como insectos comestibles, anéis de boda ou botellas de dashi, que é un caldo cun peixe dentro que pode ser un peixe voador ou un sargón. Isto todo, amigos. Dale like e suscríbete. O te perseguirá Naruto.